Ola, nós somos Sareiras e Sara Figueira e benvidos aos nosos Minutos Azuis. Hoxe imos falar sobre diferentes expresións da lingua galega relacionadas co mar, como por exemplo, meter o barco nas pedras. Esta ten un significado de facer algo mal ou meterse en dificultades. Unha situación onde se podería utilizar sería cando dos amigos están mantendo unha conversación e un di que se meteu nunha pelexa por deberlle cartos a outra persoa. Entón, lle contestarían: "Mima, aí sí que meteches o barco nas pedras". Agora falaremos sobre dar golpes ao mar. Esta expresión significa perder o tempo en algo que sabemos que non vai dar resultado e esta podémola empregar cando quedaron dúas mozas para realizar un traballo académico e están moi desconcentradas, entón non o van terminar. Unha delas dille: "Mima, estamos dando golpes ao mar". E a seguinte sería botarse un ao mar. Esta é aventurarse a un perigo descoñecido. Por exemplo, dous mariñeiros están mantendo unha conversa e un di que vai ir a mar afora para conseguir mellores peixes. Entón outro dille: "Vaste botar ao mar". Agora falaremos sobre malamar me coma. Este é un xuramento entre mariñeiras e mariñeiros. Esta podémola relacionar cando dous mariñeiros pescan unha especie que está protexida, entón acordan guardar o segredo e un deles dille: "Malamar nos coma". A continuación temos polo mar anda quen o gana. Esta é a excusa que usa alguén que anda a facer o vago ou que non traballa. Por exemplo, se un rapaz está tumbado no sofá da súa casa co teléfono e chega a súa nai e lle di: "É que nunca fas nada". E o rapaz, como excusa, lle di: "Polo mar anda quen o gana". Agora falaremos sobre a expresión estar feito un mar de bágoas. Esta significa chorar desconsoladamente. Esta expresión podémola relacionar con un mozo que chora desconsoladamente pola morte dun ser querido e as persoas que estaban reunidas no velatorio din: "Mima, estaba feito un mar de bágoas". E xa para rematar temos por aí non lle ha de entrar auga ao barco. Esta é, por exemplo, utiliza unha persoa que está moi segura de algo que non vai a acontecer. Por exemplo, un grupo de estudantes que están facendo un traballo académico e un lle pregunta ao outro: "A túa parte do traballo está ben feita?" Entón lle contesta: "Si, non te preocupes, por aí non lle ha de entrar auga ao barco". En conclusión, podemos dicir que estas expresións están todas relacionadas directamente con Rianxo, xa que na vila temos mariñeiros e mariñeiros que as empregan de cote. Ata aquí os nosos Minutos Azuis. Vémonos polo mar e esperamos que vos gustasen as nosas expresións da lingua galega que empregamos en Rianxo.